Sí, bo día, señoras e señores electos, autoridades. Va a dar comenzo o pleno constitutivo da corporación correspondente ao período 2019-2023. O primer punto de orde do día desta convocatoria convocado a efecto é a formación da mesa de idade. Antes de nada, vou dar lectura ao artigo 195 da lei orgánica do réxime electoral xeral. Artigo 195. 1. As corporacións municipais constitúense en sesión pública o 20º día posterior á celebración das eleccións, salvo que se presente recurso contencioso electoral contra a proclamación dos concelleiros electos en cuxo suposto se constitúe o 40º día posterior ás eleccións. Non consta ningún recurso. 2. A tal fin, constitúese unha mesa de idade integrada polos elixidos de maior e menor idade presentes no acto, actuando como secretario ou cosexa da corporación. 3. A mesa comproba as credencias presentadas ou as acreditacións de personalidade dos electos con base ás certificacións que ao Concello remite a Xunta Electoral de Zona. 4. Realizada a operación anterior, a mesa declarará constituída a corporación se concorren a maioría absoluta dos concelleiros electos. En caso contrario, celebrarase sesión dous días despois, quedando constituída a corporación calquera que fora o número dos concelleiros presentes. Según os datos obrantes na Secretaría, a mesa de idade estaría composta por a concelleira de menor idade, que é Navia Rivas de Castro, como vocal, e como presidente, don José Antonio Sánchez Bugallo, como vocal de máis idade. Corresponde agora xuirar ou prometer o cargo para formar parte da mesa de idade. Prometo, por imperativo legal, cumplir fielmente as obrigas do cargo de vogal da mesa de idade con lealdade a súa majestade del rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de presidente da mesa de idade con lealdade a súa majestade del rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. A mesa de idade queda constituída. Se suben, por favor, a comprobar as credenciais. Pasaríase neste momento o segundo punto, que é xuramento por mesa do cargo de concelleiro. Chamarse por orden alfabético aos señores electos e electas. Abal Rodríguez Marta. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade a súa majestade o rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Antón Vila Sánchez, María Ángeles. Prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado.
Ben Otero Evaristo. Xuro cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade á súa majestade del rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Cigarrán Vicente Beatriz. Xuro cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealtade á súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Constela Ramos José Antonio. Xuro cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade á súa majestade del rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Díaz Varela Noa Susana. Prometo cumplir fielmente as miñas obrigas do cargo de concelleira con lealdade al rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Tuve un salto de apellidos, por favor, perdón. Castro Sánchez María Milagros. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Duarte Vázquez Jorge Carlos. Prometo por imperativo legal cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade del rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. E tamén prometo seguir traballando polo ben común, pola veciñanza do noso concello, especialmente naquelas persoas que máis o necesitan. A traballar. É que aí traballamos todos xuntos. Fernández Martínez, José Javier. Prometo cumplir fielmente a soberana do cargo de concelleiro con lealtad a súa majestade del rei que guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Thank you.
Guinarte Cavada Gumersindo. Prometo cumplir fielmente las obligas do cargo de concelleiro con lealtad a su majestad el rey, así como guardar y hacer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Hernández, Fernández de Rojas, Agustín. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Lois González, Marta Irene. Prometo, por imperativo legal, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealtade á xefatura do Estado e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Muiños Sánchez Gonzalo. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade o rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Noriega Sánchez Martiño. Por Marusa, por Coralia, por María Miramontes, na memoria de Ángel Casal, Camilo Díaz, prometo por imperativo legal cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade á xefatura do Estado e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental. Novo Rei Branca Petra. Prometo por imperativo legal cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealtade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pedrosa Carrete, María Esther. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade a súa majestade e guardar e facer guardar a Constitución con norma fundamental do Estado.
Peña Vidal Rafael. Prometo, por imperativo legal, cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade á xefatura do Estado e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sei que ti non se che pode dar de sitio, debes estar aquí. Quero estar contemplativo, portate ben. Está apretado. Está apretado. Está apretado. Pichel Patiño José Manuel. Prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade a súa majestade o rei e agardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Quiroga Limia Ramón de Jesús. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade o rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Rosón Ferreiro Mercedes. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como forma fundamental do Estado. Isabel Iglesias Ana Belén. Prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealtade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sánchez Brunete Varela Alejandro. Xuro cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. San Martín, Rey María Goretti. Prometo cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira e traballar arreo polas mulleres e os homes de Santiago de Compostela e do conxunto do pobo galego. E prometo tamén facelo por imperativo legal con lealtade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Rivas de Castro Navia. Prometo
Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleira e defender os intereses xerais dos veciños e veciñas de Santiago de Compostela e prometo e do pobo galego e prometo por imperativo legal facelo con lealdade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sánchez Bugallo, José Antonio. Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. O terceiro punto é a elección de alcalde presidente. Entendo que é a través dunha votación secreta e o señor secretario nos indicará como se debe proceder. Si, dase lectura ao artigo 196 da LOREG, Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, relativa á elección de alcalde. Na mesma sesión de constitución da corporación se procede a elección de alcalde de acordo co seguinte procedimento. A. Poden ser candidatos todos os concelleiros ou concelleiras que cabecen as súas correspondentes listas. B. Se algún deles obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros ou concelleiras, é proclamado electo. C. Se ningún deles obtén dita maioría, é proclamado alcalde ou concelleiro ou concelleira que encabece a lista que teña obtido o maior número de votos populares no correspondente concello. De acordo co reglamento orgánico municipal, a votación vai ser secreta. Cabezas de lista que se postulan para presentarse ao posto de alcalde, por favor. Señor Don Agustín. Señor Bugallo. De acordo. Plante xoixo unha pregunta, hai dous candidatos presentados, votase a un dos dous candidatos ou en branco. Vais a proceder, se teñen se manifestada a xoventía, vais a proceder a chamar por orde alfabético de novo. Abel Rodríguez Marta. Antón Vila Sánchez María Ángeles. Ben Otero Evaristo. Castro Sánchez María Milagros. Esta vez, Mila, non te saltei.
Cigarrán Vicente Beatriz. Constela Ramos José Antonio. Díaz Varela Noa Susana. Duarte Vázquez Jorge Carlos. Fernández Martínez José Javier. Guinarte Cavada Gumersindo. Hernández Fernández de Rojas Agustín. Lois González Marta Irene. Muñoz Sánchez Gonzalo. Noriega Sánchez Martiño. Nuevo Rey Branca Petra. Pedrosa Carrete María Esther. Peña Vidal Rafael. Pichel Patiño José Manuel. Quiroga Limia Ramón de Jesús. Rosón Ferreiro Mercedes. Sabel Iglesias Ana Belén. Sánchez Brunete Varela Alejandro. San Martín Rey María Goretti. Rivas de Castro Navia. Sánchez Bugallo José Antonio. José Antonio Sánchez Bugallo. Branco. José Antonio Sánchez Bugallo. Agustín Hernández Fernández de Rojas. Abstención. Abstención. José Sánchez Bugallo. Agustín Hernández Fernández de Rojas. Agustín Hernández Fernández de Rojas. José Antonio Sánchez Bugallo. José Antonio Sánchez Bugallo. Abstención. Agustín Hernández. Agustín Hernández. José Sánchez Bugallo. José Sánchez Bugallo. Agustín Hernández Fernández de Rojas. Agustín Hernández. Abstención. José Antonio Sánchez Bugallo. José Sánchez Bugallo. Abstención. E Agustín Hernández Fernández de Rojas. La candidatura del señor Sánchez Bugallo obtuvo 10 votos, a de Agustín Hernández 8 y ahí en branco abstencións 7. Por lo tanto, no obterse o número legal de membros da corporación. Queda proclamado alcalde o candidato da lista máis votada, por lo tanto, queda proclamado alcalde José Sánchez Bugallo.
Prometo cumplir fielmente as obrigas do cargo de alcalde con lealdade a súa majestade el rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Señor presidente da Xunta, expresidente da Xunta, señor delegado do Goberno, señor reitor da Universidade, señor arzobispo, autoridades, veciñas e veciños de Compostela, compañeiras e compañeros da Corporación Municipal. Hoxe comeza o mandato da 11ª Corporación Municipal da nosa democracia. Un novo mandato no que os cidadáns e as cidadás de Santiago teñenme concedido a enorme honra de presidir esta corporación como alcalde. Quero comenzar as miñas palabras facendo referencia a esta situación excepcional, inesperada para min ata aí apenas unhos meses, pero que se fixo posible gracias ao apoio e á confianza dos compostelans e das compostelás. E precisamente a eles, a todos os que me animaron polas rúas, os que me apoiaron e tamén os que apoiaron a outras persoas e opcións políticas, quero agradecerles a confianza que depositaron en todos nós e personalmente, se me permiten, a que me teñen otorgado novamente. Unha confianza a que só poderei responder cunha total dedicación, lealtade e compromiso con todas e todos. Ata o día 26, dixen na campaña, era o candidato do Partido Socialista, pero tamén dixen que a partir dese día quería ser o alcalde de todos e todas as compostelás, independentemente do que votara, do que pensen, da súa orientación ou do ámbito de Santiago no que vivan. Hoxe, solemnemente, diante de todos vostedes, quero renovar ese compromiso de lealdade e de servizo a Compostela e a todas as súas veciñas e veciños. Non haberá outro norte no meu labor, nin do goberno que vou presidir, que servir a Compostela e a través dela a Galicia. Este é o meu primeiro e principal compromiso. E quixera que estas palabras foran entendidas desde a humildade coa que as expreso, desde a paixón pola miña cidade e tamén desde o compromiso sin ambigüedades. Humildade, paixón e compromiso, valería decir lealdade, tres palabras para expresar a decisión que tomei no seu día, no que o risco de non gañar só se podía afrontar con estas tres palabras. E traballo, moito traballo, tempo infinito de xuntanzas con veciños e veciñas, que durante meses nos facían coñecer as súas demandas, as súas inquedanzas, todo aquilo que foran certezas noutro tempo e que agora xa non o eran, todo o que a crise deixou no camiño e aínda non ninguén recolleu. Non eran só cousas, tamén situacións, vidas, estados de ánimo e compromisos, dúcias de compromisos para dar resposta a centos de demandas e tamén libretas, moitas nas que apuntar tantas demandas e compromisos. Nunca na miña vida tomara tantas anotacións. O certo é que moi pronto decatámonos de que Santiago tería que afrontar nos vindeiros anos retos trascendentais. De como fagamos, da nosa capacidade de superalos e de como aproveitemos as oportunidades que se nos ofrecen, dependerá, sen dúbida, o futuro da nosa cidade. E cando falo de oportunidades, non o fago por referencia a situacións esperadas, senón por referencia a expectativas construídas. As oportunidades construíense. Construímolas entre todos e todas. Non podemos agardar a que cheguen. Hai que poñer as condicións para que emerxan e se fagan realidade. Só se sabemos onde queremos chegar,
cal queremos que sexa o papel de Santiago, poderemos identificar as oportunidades para a nosa cidade e só así poderemos tamén ofrecer aquí un futuro para os nosos fillos e para as nosas netas. Somos unha cidade que crea talento e doime ver como a xente nova ten que buscar as súas oportunidades para facer valer o seu talento fora de Santiago, de Galicia e incluso de España. O ano santo 2021 é o grande reto deste mandato e tamén a máis grande oportunidade. Pero faríamos mal se o fiáramos todo o ano santo. Tamén a nosa universidade é unha fonte de oportunidades, a súa capacidade de investigación e desenvolvemento, especialmente en ámbitos como a biomedicina, o hub tecnolóxico recentemente aprobado, as novas tecnoloxías ou a produción e a creación cultural, entre outros moitos, son fontes de oportunidades que debemos aproveitar e analizar conxuntamente, como son a industria, o comercio e o turismo, tres espazos que merecen unha reflexión colectiva que conduza a unha transformación en consonancia cos retos do século XXI. Precisamos renovar o noso modelo industrial incorporando novas estrategias e ampliando a nosa industria. Reconducir e relanzar o noso comercio desde unha triple orientación: a cidade, o seu entorno e os seus visitantes. E tamén reformular a nosa aposta polo turismo nun momento no que parece que a atracción está garantida e toca buscar a selección e harmonizar a convivencia do turismo coa propia cidade. En poucos anos, os modelos de traballo, de desplazamento, de mobilidade que serviron de pauta no derradeiro cuarto do século XX quedarán obsoletos. A tecnoloxía, a interconectividade, o traballo en liña, os novos modos de ocio servirán para que os ámbitos de vida que construíron a cultura da nosa xeneración cambien de xeito definitivo. E tamén as nosas cidades, os seus fluxos, as razóns do movimento das veciñas e dos veciños. De como sexamos capaces de pensar, de xestionar e aproveitar as oportunidades dependerá o éxito ou o fracaso, non xa do goberno municipal ou desta corporación, senón da cidade e con ela de toda a veciñanza. Todo indica que tenemos que afrontar un goberno, cando menos inicialmente, sen ter garantido o apoio mayoritario da corporación. Esta é a situación na que nos puxeron os cidadáns, moi semellante, por certo, a da anterior corporación, aínda que con actores diferentes. Diante de nós ábrense escenarios diversos. Un goberno en minoría, sen máis, creo sinceramente que con limitadas posibilidades de éxito para acadar os obxectivos propostos, un pacto ou acordo de goberno con outras formacións políticas que garantan a maioría, que pode ser unha fórmula válida que ofreza estabilidade como xa se sucedeu no pasado e que, polo tanto, non pode nin debe ser descartada. E, finalmente, un escenario de diálogo e negociación permanente, sen exclusións, intentando incorporar a toda a corporación, ou, cando menos, os que estén dispostos a confluir no proceso de definición dos obxectivos e do proxecto de cidade, e xa que logo na súa consecución. Particularmente, e con absoluta sinceridade, penso que esta é a fórmula preferida pola maioría dos cidadáns e a que mellor responde aos resultados do 26 de maio. Cada un dos que estamos aquí representamos lexítimamente a Santiago. Cada un de nós foi elexido polas veciñas e veciños que tamén lexítimamente poden esperar que utilicemos o seu voto para traballar xuntos por Compostela e ao servizo de toda a veciñanza. Ao longo deste proceso electoral, cada quen expuxo o seu particular modo de comprender a cidade, de identificar eivas e apuntar solucións. Pero por riba das diferencias, todas e todos asumimos e manifestamos compromisos compartidos. Teño presente, ante min, o acordo asignado por todos os cabezas de lista na Cámara de Comercio co Foro Bicívico a prol da defensa e da activación en común dos intereses xerais de Santiago de Compostela, con referencia expresa á industrialización, a estación intermodal, as infraestructuras, a EDAR e a reforma e modernización da administración municipal. Cinco elementos claves para o futuro desenvolvemento de Santiago e que todos debemos apoiar sin fisuras. Igualmente, todas as formacións políticas
nesta cidade urbana e rural, asumimos o compromiso do Pacto polo Rural, que inclui, entre outras cousas, levar auga e saneamento a todas as parroquias nun plazo de 8 anos. E para iso, a creación do Consello Municipal do Medio Rural, configurado como un espacio de encontro e colaboración entre as entidades representativas do medio rural e as distintas formacións políticas, vai ofrecer unha gran oportunidade de traballo en común. Todos manifestamos na campaña electoral a necesidade de revisar o modelo turístico e buscar un modelo sostible, máis rendible económicamente e que permita a convivencia entre a población local e o turismo, e tamén o apoio ao comercio local, sen o cal non é concebible o modelo de cidade que compartimos e que defendemos. A necesidade de recuperar o consorcio da cidade de Santiago como instrumento imprescindible e efectivo, derivado da súa función como órgano executivo do Real Padroado da cidade, e con ilo a recuperación da posición institucional de Santiago como cidade singular dentro de Galicia e de España, é outro obxectivo común que fai imprescindible unha política de entendemento e colaboración institucional, e moi especialmente coa Xunta de Galicia e co Goberno de España. É moito máis o que nos une que o que nos separa. Ou se me permiten decirlo de outro xeito, únenos Santiago, únenos os composteláns e as compostelás, que, inda que se dividan para votar, o día seguinte forman parte da mesma cidade, comparten os mesmos problemas e teñen aspiracións e necesidades comuns. Hoxe apelo a iso, que nos une para facer xuntos desta cidade un referente para Galicia e para España, e apelo a responsabilidade compartida, a corresponsabilidade, a que cada quen, dende a posición que lle deron os cidadáns, se sinta parte desta tarefa conxunta e compartida de construir Compostela. O Ano Santo 2021 é un reto inminente. Millóns de personas van a vir ese ano. Debemos acollelas nunha cidade ordenada, amable, acolledora, limpa e segura. Para iso, o Goberno Municipal vai a pôr en marcha con carácter inmediato unha comisión de traballo preparatoria que quere contar co compromiso e o apoio e colaboración de todos. Non lles oculto tampouco que a cooperación e o traballo común coa Igrexa, a Xunta e o Goberno de España resulta imprescindible para acadar o éxito neste obxectivo. Outros obxectivos que figuran no programa do Goberno Municipal poden e deben ser compartidos por todos os grupos municipais. Por exemplo, o Plan Estratégico Compostela 2020-2030. A súa elaboración e posta en marcha require a participación e o compromiso dos axentes sociais e tamén de todas e cada unha das forzas políticas. A recuperación da cidade histórica como cidade viva e habitada, que oferte a mesma calidade de vida para os seus veciños que no resto da cidade, debe estar no centro das nosas preocupacións. A posta en marcha da Concellaría, da Oficina e do Consello Municipal da Cidade Histórica vai a requerir a sí mismo o esforzo e a participación de todas e todos. E outro tanto ocorre coa recuperación da posición, o prestixio e a presencia de Santiago a nivel nacional e internacional. Tamén este ten que ser un obxectivo común de toda a corporación. En definitiva, trátase de que todos fagamos de Santiago unha cidade inclusiva, igualitaria, aberta, con oportunidades para todas e todos, en suma, unha boa cidade para vivir e traballar, porque esta é, sen dúbida, a razón pola que nos escolleron os veciños e veciñas de Compostela. Santiago ten que ser unha cidade solidaria que protexa especialmente as persoas con maiores dificultades, as que viven soas, aos nosos maiores, as persoas con diversidade funcional, en risco de exclusión social. Todas e todos eles deben sentir a cidade como unha gran familia que protexe e ampara e coida os seus membros. A revitalización dos nosos barrios, a súa articulación interior e integración no resto da cidade son necesidades sentidas pola veciñanza e compartidas por todos nós. Sei que todos estes, e moitos máis, son obxectivos compartidos e desexados, e por iso chámolles a unir esforzos, a construir vontades que conduzan a súa consecución. Celebro,
como non pode ser doutro xeito, unha evolución positiva nos últimos anos en Santiago no que se refire ao maior protagonismo da sociedade civil. Institucións como a Cámara de Comercio, o Foro Cívico, as asociacións de empresarios e comerciantes, en xeral todo o movimento asociativo, están chamados a ser parte activa e protagonista de todos e cada un dos procesos que se desenvolvan. Ben queridas veciñas e veciños, concelleiras e concelleiros, non será posible que arredor destes e doutros objetivos semellantes poidamos acordar e traballar todos xuntos por Santiago? Estou certo de que sí. Unha das moitas vintaxas da idade é que o futuro vese doutra maneira. Os meus colaboradores me pediron que non dixera isto, pero a verdade é que esta é a oitava vez que tomo posesión como concelleiro e a quinta que tomo posesión como alcalde de Santiago. Non lles podo ocultar que xunto coa segunda, que foi a primeira resultado dunhas eleccións nas que comparecín como candidato, é a que me produce maior emoción e maior ilusión. Pero tamén debo reconocerlles que é a máis cargada de responsabilidade e de preocupación polo futuro da cidade. Sei que vai a ser un proceso complexo, que vai a requerir paciencia, casi infinita, e multitude de esforzos, que moitas veces teremos que dar o empate como unha boa solución, e que todos debemos ceder para acadar acordos en beneficio de Compostela, porque se non o facemos así, perderá Santiago. Teñen, por certo, que non teño preocupación alguna polo resultado electoral de 2023. Ni me preocupa, ni me vai ocupar un solo instante deste mandato. Pero sí teño toda a preocupación e dedicarei toda a miña capacidade de traballo a que Santiago aproveite estes 4 anos para tomar un impulso decisivo. Asegúrolles que, se o facemos así, será un éxito compartido de todos e un triunfo para Compostela. E por iso pídolles o mesmo que ofrezo: lealdade á cidade, xenerosidade, diálogo e altura de miras. En suma, política, pero política con mayúsculas. Son dos que pensan que a política municipal é a máis intensa, a que proporciona maior proximidade cos veciños e veciñas, aquela na que a xente coñece máis os políticos e exixe máis de nós. Ningúnha outra experiencia tan directa como a que levamos a cabo desde os municipios. Ningúnha coñece e comparte do mesmo xeito as situacións na que se desenvolve a vida das persoas que nos rodean. Quero que este siga a ser o norte de todos nós, a vida dos veciños e veciñas de Santiago, especialmente a daqueles que necesitan máis o apoio e o estímulo do Concello. O máis importante da nosa dedicación non está nos despachos, nin nos actos institucionais, nin siquera neste salón de plenos. O máis importante está fora, nas rúas e nas casas da xente de Compostela, e a eles nos debemos. Non quero rematar sen dirixir unhas palabras ao personal ao servizo do Concello. Sen a súa participación e implicación activa, en definitiva sin eles, sería imposible acadar estes objetivos. Non falo de nada que lle sexa novo. Foron quen de facelo noutros momentos. Estou convencido de que poderemos contar coa súa profesionalidade e dedicación nesta nova etapa, inda que sei das dificultades que tiveron e teñen que afrontar como consecuencia dunha longa década de recortes e de outras moitas cousas que pasaron. Quero convidar a sociedade civil a que sexa partícipe activa dos procesos, partícipe e exixente, con todos os seus representantes, comenzando polo goberno municipal e por quen lles fala, pero que non se conformen co que temos. Santiago pode e debe facelo moito mellor, e pode e debe chegar moito máis longe. E permítanme que estas últimas palabras de agradecemento sexan a miña familia, singularmente a miña filla, que tantas veces me animou para que non me presentara, por certo, e a miña nai, que hoxe me acompaña. A súa comprensión e apoio permanentes probablemente sexan vítimas ou un pouco vítimas desta miña paixón. Quero tamén agradecer a todas e a todos os que me acompañaron neste camiño durante todos estes meses, os que formaron parte da miña candidatura, pero tamén os que sen formar parte estuveron ao meu carón neste proceso. Sen o seu traballo, sen o seu apoio, hoxe non estaría aquí.
e moi especialmente, igual que empecéi, os veciños e veciñas de Santiago, por manterme no seu recordo e no seu corazón todos estes anos. É algo sorprendente e incluso milagroso. Moitas grazas a todos. Aquí estamos. Levántase a sesión.